Vas como unha tartaruga, Rafa. E iso que levas patíns, que se non levases... Que vou como unha tartaruga. Pero que dis? Se vou máis rápido que un verme. Agora verás. Iso é todo o rápido que podes ir. Pois vai a cousa, se o chego a saber fago unha carreira con tupa. Queres que vaya máis rápido? Vas ver. Vou! Xa non podo máis. Estás ben? Ai, estou moi canso. Ademais, por moito que correse, non che podería alcanzar na miña vida. Ías moi rápido. Sí, a verdade é que non tiñas nada que facer. Creo que me gañas porque és máis lixeiro, porque aínda que tes a cabeza moi grande está case baleira. Eu teño que ir cargando cun cerebro de xenio. E se és tan listo, por que non inventas algo para gañarme? Tes razón. E xa sei o que necesito. Agora volvo. Mirade, asombrádevos, contemplad os meus superpatíns. Superpatins! Sí, Nina, quizais de maior poidas ter uns. Só teño que patentalos e fabricaránse como churros. Rapaces, mira de todos, un superinvento. Pois vai a cousa, un patín con tubo. E funcionan. Que se funcionan? Vaya, se funcionan. E por certo, Linda, non son tubos, son propulsores con turbinas de base magnética. Xa, claro. E por que non nos faz unha demostración? Por suposto. Ides alucinar. Só puxen propulsores neses dous patíns porque necesito ter estas dúas patas libres para poder acendelos e apagalos. Super Rafa! Haha, tes razón, Nina. A partir de agora ides meter que chamar Super Rafa. Ou como me gusta chamarme cando falo co espello, Turbo Rafa. Turbo Rafa! Non será torpe Rafa. Tendo en conta que case ningún dos teus inventos funcionan, eu ata que non o vexa, non o creo. Ides ter que pedirme perdón, pero non poderei oírvos porque irei super veloz. Agora veredes. ¡Ah! Caramba, sí que funcionan. Pois sí, Rafa tiña razón. Terei que tragar as miñas palabras. Parabéns, Rafa! Perdón por non crerte! Está claro que agora é o máis rápido. Turbo Rafa! Turbo Rafa! Turbo Rafa! ¡Brazos, Linda! ¡Brazos, Tutu! ¡Son! Turbo Rafa! Sí que vai rápido. Oe, Rafa! E como freas? Ah, pregunta. Non teño nin idea. Teño que intentar apagalos como sexa. E nada, é imposible. Terei que facerme a vivir a alta velocidade. Como son unha xirafa, supoño que me será fácil. Que? Ao final vas parar ou non? É que temos moita fame! E gustaríanos ir merendar! A merenda, é verdade. Pois non quero comela a toda velocidade, podería tragoarme. Decidido, teño que frear, pero a ver como. Tutu! Necesito que me axudes a frear. Oístes iso? Parece que está en apuros. Por que non me extraña? Vou axudarlle. ¡Ten cuidado! Espero que non lles pase nada. Tutu! Axúdame! Rafa, cando pase polo teu lado, colla a miña man. Vale, intentareino. Xa che teño. Agora vouche soltar unha pata e deberás intentar agacharte para apagar os propulsores. Sí, veña, vale, intentareino. Faino! Apura, Rafa! Non sei canto tempo poderei agarrar.
Vamos ben. Ai, sí, non sabedes o difícil que é vivir a alta velocidade. Pero demostreivos que os meus superpatíns funcionan. Vaya se funcionan. Demasiado ben. Aínda que che recomendo que inventes un método de freada máis eficaz. Ai, ui. Ui. Non volvo dar voltas, nin pinchacarneiros, nin comer nada redondo na miña vida. ¡Que mareo! Paréceme que vou guardar os superpatíns por un tempo.